Muy buenas. A miña páxina de Facebook infórmame de que hai novos seguidores e seguidoras. Para empezar, benvidos a esta páxina. É unha páxina na que vou ir compartindo tanto artigos de interese de distinta prensa nacional e internacional, como tamén vídeos de debate político completos, intervencións completas, para que podamos entender moito mellor a actualidade política. E podamos facer unha análise un pouco máis acertada que simplemente vendo fragmentos de intervencións. Recordarvos que esta páxina se rixe pois, por unha ética de comportamento adecuado e respetuoso, polo tanto, portádevos ben. E se tendes algunha recomendación, pois sempre por mensaxe directo. Recordade tamén que estou no Twitter, @PilarAymara, que me podedes atopar tamén en Instagram e Telegram co Mundo de Pilar Aymara.